Por fin, por fin, por fin llegó o entroido. Que sí, que en Xinzo le van xa un mes de entroido. Pero esta semana estará entroidando toda Galicia. Esta vez demos só dúas pistas porque era moi sinxeliño. E aínda así acertastes case todos. Parabéns! E agora sí, hoxe imos coñecer o entroido de Xinzo de Limia. Esta vila, como xa saberedes, forma parte do que algúns coñecen como triángulo máxico dos entroidos, xunto con Verín e Laza. Pero, como xa vimos, hai moitos entroidos máis. Este entroido é coñecido ademais por ser un dos que máis tempo dura. Hai quen di incluso que é o máis longo do mundo. Iso non o sabemos seguro, pero o que sí podemos afirmar é que é o máis longo de Europa. Aquí as festas comezan case un mes antes das datas habituais do entroido, con tres domingos ben curiosos, o fareleiro, o oleiro e o corredoiro. Ah, e remata unha semana despois, co domingo de piñata. E non son só os domingos, tamén hai sábados, como por exemplo, o sábado anterior ao fareleiro faise unha conta atrás, como a de fin de ano, pero mellor aínda, porque despois comeza o entroido. En fin, que poderíamos estar horas e horas falando de entroido de Xinzo, pero non temos tanto tempo, así que hoxe imonos centrar no seu protagonista. Tal e como dicíades nas vosas respostas, o personaxe principal do entroido de Xinzo de Limia é a pantalla. Este personaxe viste uns calzóns longos brancos e unha camisa da mesma cor, unha capa tradicionalmente negra ou vermella decorada con cintas e axouxeres e unhas polainas negras. E nas mans, unhas vexigas. A carauta é moi importante, e igual que a dos peliqueiros e cigarróns, leva moito traballo. Componse dunha careta da que colgan uns flocos, e unha parte superior moi característica. Aquí, cada un debuxo que máis lle gusta. Uns animais, unha lúa con estrelas... As pantallas van normalmente en grupo, vixiando que todo o mundo estea disfrazado. Se atopa un home coñecido sen disfrazar, levan o bar máis próximo para que invite unhas cuncas. E iso de que o levan é literal, que se fai falla collen en brazos e todo. Se a persoa que vais en disfrazar é unha muller ou un home que non coñecen tanto, entón a cousa cambia. Neste caso fa un pouco de ruido, bailan, mareanos un pouquiño, pero nada máis. Así que se vas entroidar a Xinzo, vai sempre disfrazadiño. E ata aquí o detrás da carauta de hoxe. Esperamos que vos gustase. Pasade moi bo entroido.